A preeminencia na paisaxe dun gran cúmulo circular de terra que rodeaba a coroa deste monte en Viladonga delataba a existencia dun castro baixo os cultivos. Ademais, había unha longa tradición de obxetos antigos atopados aquí polos habitantes do contorno. Especialmente un torques de ouro de considerable valor arqueolóxico que confirmaba a presenza dun xacemento importante aínda por estudar. As primeiras escavacións comezaron en 1971 e foron seguidas doutras campañas arqueolóxicas nos anos 80, 90 e 2000 que sacaron á superficie os restos dun poboamento que ocupaba toda a coroa do monte. As estruturas e obxetos atopados nas sucesivas escavacións achegan datos que é preciso ordear e interpretar. A comparación con outros castros, ademais da xeoloxía, a historia e o coñecemento do contorno, axudará aos arqueólogos a documentar o modo de vida dos antigos habitantes de Viladonga. Os restos máis antigos atopáronse nunha zona moi concreta ao nordeste do castro e datan dos séculos II e I antes de Cristo. Semella que o lugar foi habitado cando menos dende a Idade de Ferro, pero estes restos antigos son poucos e non suxiren que houbese un asentamento importante naquela época. De feito, é evidente que as edificacións e estruturas de Viladonga son posteriores. A maioría das edificacións son cuadrangulares e ao seu carón apareceron restos de tellas de barro que foron introducidas polos romanos. Nas casas de planta circular, a cuberta estaba sostida por un pau central e unha armadura de madeira. Sobre ela dispúñanse capas superpostas de palla de cereais, ramallos d'árbores, paus e xesta que eran consolidadas usando cordas tensadas con pesas de pedra. Nas edificacións cuadrangulares, as cubertas de tellas colocábanse sobre unha estrutura de madeira, apoiada directamente sobre os muros. Algúnas destas estruturas teñen os esquinais en ángulo recto, o que non foi común ata a época tardorromana. Viladonga amósase como un poboamento exemplar da integración da cultura castrexa na Galicia romanizada. A poucos quilómetros de Viladonga, no século III, estábase a construir a muralla de Lucus Augusti, a importante capital da Galaequia. Nesta época, os castros van quedando en minoría fronte ás vilas rurais e os núcleos urbanos, que medran coa definitiva romanización do noroeste. Formalmente, o de Viladonga é un castro típico do interior, cunha croa de planta cuadrangular e irregular situado no alto dun outeiro e protexido por un sistema de murallas e foxos. A muralla principal é unha enorme morea liñal de terra que ten pola súa cara interior uns grosos muros de pedra de lousa. A segunda muralla é tamén de terra por fora, pero ten un muro de pedra interior ao menos no lado leste do castro. A terceira e a cuarta muralla do lado leste están construídas con pedra e terra sen asentar. Os foxos están escavados en forma de U na rocha de lousa natural e conforman coas murallas un sistema defensivo ben artellado que se repite ata 3 veces nos lados nordeste e sureste do castro. Porén, máis que elementos defensivos, as murallas parecen ser cuestión de prestixio e de simple delimitación territorial. Nos lados oeste e sur consérvanse uns amplos antecastros, tradicionalmente vinculados aos usos agrícolas e gandeiros, aínda que nas últimas escavacións apareceron algunhas construccións con usos non ben definidos. Pódese falar dunha rudimentaria urbanización no interior do castro, con 2 pasos principais que cruzan a croa de norte a sur e de leste a oeste, e un camiño a modo de rolda interior. Ao redor destes camiños distribúense as vivendas organizadas en barrios ou conxuntos habitables, posiblemente pertencentes a grupos familiares. Na etapa de máxima ocupación, en Viladonga puideron chegar a convivir entre 200 e 250 persoas.
Nos cerramentos das vivendas aparecen coios de seixo branco que asentan e fortalecen a cimentación. Poderían servir para marcar zonas de tránsito ou quizáis ter algún significado simbólico. Destaca unha construcción maior que as outras e de planta moi alongada. A súa función é aínda unha incógnita. Puido ter un uso social como lugar de reunión ou mesmo relixioso, ou ser simplemente un silo comunal de almacenaxe. Quizáis estas dúbidas se resolvan co achado de novos restos. Ademais das estruturas de pedra que nos describen arquitectónicamente o castro, aparecen outros restos materiais que achegan información sobre os usos, costumes e estilo de vida dos seus habitantes. No castro de Viladonga atopáronse restos de escouras de metal e moldes de fundición de bronce que revelan unha certa actividade mineira e metalúrxica. Isto daría significado á cova aparecida no antecastro sureste que ben puidera ser unha entrada para a extracción de minerais. Os restos de sementes e pole debuxan unha agricultura esencialmente cerealeira. Tamén se conservan varios muiños circulares de grao e partes metálicas de apeiros de labranza, como sachos, fouces e aixadas. Os osos, dentes e pegadas que diferentes animais domésticos deixaron en restos de cerámica demostran a existencia de gandería. Tamén hai obxetos que documentan traballos de tecido e fiado no castro. Atopáronse, por exemplo, agullas, fusaiolas e varias pesas de tear. Non obstante, os restos arqueolóxicos máis abundantes que se atoparon no castro de Viladonga corresponden a fragmentos de cerámica dunha gran variedade de tipos, formas e decoracións. Hai abundantes pezas de tradición castrexa, produto quizáis dun obradoiro local. Presentan formas simples e habitualmente moi decoradas con incisións, estampados ou aplicacións. Tamén se atoparon pezas de cerámica común romana, feitas en torno, de formas variadas e decoración sinxela. Entre elas, ánforas de base plana nas que posiblemente chegarían ao castro produtos de introducción romana, como o viño, o aceite e o trigo. Atopáronse tamén diversos fragmentos de terra sigilata, unha cerámica fina feita a molde e de cor máis aralanxada ou avermellada. Esta cerámica denota certo nivel socioeconómico e o comercio con outras partes do imperio. Haina procedente do sur de Francia ou da zona de Tricio, na Rioxa. Outros fragmentos proceden dun obradoiro zamorano ben identificado pola súa decoración. Tamén son de procedencia foránea outras pezas, como un anel de ouro de posible orixe mediterránea e un pasarrendas procedente da parte oriental do imperio. Consérvanse algúns restos de vidro elaborados coas técnicas do soprado e do moldeado que abarataron e generalizaron o seu uso a partir do século I despois de Cristo. O tipo de recipientes de vidro foi variado: botellas e xerras prismáticas, vasos ou copas, ampolas. Esta actividade de intercambio é corroborada ademais pola aparición de moedas. De máis de 1800 exemplares atopados, só 182 presentan un estado de conservación que permite identificalos sen dúbidas. Outras só se poden determinar de xeito aproximado, pero sabemos que predominan as acuñacións dos séculos III e IV. Atopáronse tamén xoias, pezas ornamentais e complementos de vestimenta. Algunhas de tradición puramente castrexa, como os torques e as racadas, e moitas outras máis vinculadas co mundo romano. Prendedores do cabelo, doas de colar e anéis de metal ou de acibeche, febillas de cinto, botóns, pasadores e fíbulas. A aparición de xogos de taboleiro no castro pon de manifesto a afección dos seus habitantes polos xogos de azar e intelixencia no seu tempo de lecer. Respecto ás súas crenzas, supoñemos por fontes históricas que serían unha combinación de ritos indíxenas con asimilación de cultos romanos. Algunhas pezas como os amuletos asócianse a estas actividades de carácter ritual ou culto. Xa temos un retrato do castro na súa época. Os numerosos achados tardorromanos fixan a súa época de esplendor entre os séculos III e V.
A actividade artesá, xunto cos labores agrícolas e gandeiros documentados, fan concluir que a sociedade de Viladonga se caracterizaba por unha economía de autoabastecemento, complementada con intercambios comerciais. Non podemos senón imaginar unha sociedade perfectamente adaptada ao territorio, con pouca dependencia do exterior, aínda que aberta ao que del proviñese. É dicir, non podemos senón ver un espello no que se mira calquera aldea tradicional do interior galego. Quen sabe canta información e cantos restos permanecen aínda enterrados no castro de Viladonga. Aínda quedan silencios importantes no relato. Descoñecemos, por exemplo, a localización da necrópole, o seu cemiterio. De feito, boa parte do sueste da Croa está aínda sen escavar. Poida que en vindeiros traballos arqueolóxicos se descubra algunha peza que achegue novos datos ou que cuestione algunha das conclusións dos estudos feitos a todo agora. A investigación continúa e pouco a pouco vaise detallando a imaxe de nós mesmos que nos achega o castro de Viladonga.